estar na Rúa presentando un ciclo de festivais. Trátase de chegar coas propostas da Axencia de Turismo de Galicia, do Xacobeo e da Xunta de Galicia, pois a toda Galicia. Sabedes que nós estamos patrocinando grandes eventos como pode ser o Sol do Camiño, o Gozo Festival, outros mesmo que se celebran en cidades como a Coruña ou en Ourense, pero tamén queremos estender as celebracións a todo o territorio da comunidade galega. Nese sentido, a Valdeorras tamén lle toca e somos afortunados por poder contribuir e por poder formar un compendio de 3 festivais baixo un nome que é Beirarrúa. Beirarrúa refírese a esa tradición da rúa de acoller festivais e de acoller acontecementos e de estar precisamente na beira do Sil, e tamén de Beirarrúa refírese tamén a rúa, a ese paseo e a ese xeito de estar na rúa celebrando, neste caso, o verán. Xa falou Jorge do último dos festivais que vai haber, que é o 31 de agosto, no que é certo que foi difícil, verdad, atopar tanta variedade de grupos para estar aquí na rúa o día 31 de agosto. Tamén a nosa satisfacción por contar coa presenza de un artista local como é Magín Blanco e a súa banda das Apertas, e tamén con Abertal. Pero, ademais, vamos ter o día 7 un festival relacionado co Camiño de Santiago. Non hai que olvidar que a rúa é un dos puntos polos que atravesa o Camiño de Inverno, e vai ser un festival relacionado con camiñantes e andantes, precisamente que aposta en valor do camiño e do espírito xacobeo. O día 8 vamos a ter outro festival que se vai denominar el Gran Guateque, no que vai haber un grupo clásico que seguro que vai a ter moito éxito, que son os Brincos, e tamén estarán os Limones, un grupo galego que tivo o seu éxito nos anos 80, e para redoblar esa aposta pola nostalgia vai estar Paula Baira, que, como sabedes, é un cantante de orixe coruñés que tuvo tamén un grande éxito nos anos 80. Quero decir que toda esta oferta non é unha oferta exclusiva da rúa, sino que é unha oferta para todo o Oriente Ourensán, non só tamén para Valdeorras, sino que probablemente todas estas actividades xunto co Silfes, que se celebrou con grande éxito e no que tamén contou co apoio de Turismo de Galicia, da Axencia de Turismo de Galicia, logramos que esta comarca e, en concreto, as dúas vilas máis importantes se convirtan en polos de atracción de acontecementos durante este verán.